A madamaxe era o traxe tradicional do Entroido na zona da Boullosa, San Paio, Covas, Meaus, Tosende. O principal obxectivo deste traxe era ridiculizar as persoas de alta sociedade a través da burla e da sátira. A forma de vestilo era moi diferente entre homes e mulleres. O das mulleres denominábase madama. E o máis representativo delas era un sombreiro de palla que adornaban con cintas de cores, lazos e teas de encaixe. Ademais diso, tamén vestían unha enagua, unha camisa, un pano con flores, moitísimas xoias e levaban sempre un canistrelo. E por outro lado, o home vestía o jalán, que tamén levaba unha camisa, un pantalón, un pano con flores, pero o máis característico del era a súa máscara. Estaban feitas con cartón, teas e adornadas con cintas de cores, postais e xoias. Neste día tan especial de Entroido, pois ían de troula e creaban un ambiente festivo, donde a madama se vía obrigada a tocar todo o tempo algún instrumento, xa fora a pandeireta, as culleres ou a lata, porque en caso de que deixaran de tocar, o jalán tiña todo o dereito de irlles levantar a saia. A madamaxe levaba sen celebrarse desde antes da época franquista e este ano 2025 foi o terceiro ano consecutivo que o celebramos na Boullosa. É certo que empezamos fai 4 anos con un proxecto de recuperación ao cal se está unindo moitísimas persoas de outros povos, como por exemplo Covas, e, bueno, só esperamos que pouquiño a pouco vaiamos tendo máis información sobre tamén outras figuras e poidamos disfrutar ao 100% deste día tan especial para nós.